Benvidos aos debates de Correo Televisión. Hoxe imos falar de comercio galego, máis concretamente do proxecto Comercio de Proximidade de Galego. Nada máis cerca, nada mellor. E como decía un amigo, ao final todo do comercio eh, pois é algo que nos afecta a todos, porque, insisto, como decía un amigo, a vida resume no xogo de gañar e gastar. Para falar de comercio en Galicia e comercio galego, temos connosco a Sol Vázquez, directora xeral de comercio. Benvida, Sol. Muchas gracias. Temos tamén a José María Seijas, presidente da Federación Galega de Comercio. Benvido, José María. Buenos días. E a Evaristo Nogueira, abogado. Encantado estar aquí otra vez. O final pode parecer consumismo, pero o final eh comercio todo das necesidades máis básicas ou máis superficial, non? Pero o final todos eh, gañamos para eh invertir, ás veces insisto, en necesidades básicas ou en caprichos. Comezamos por algo como moi obvio radiografía, xa que temos a dous grandes expertos e a un consumidor tamén, ademais de, de abogado, cal é a, a, situación actual do, do comercio? Como definiríamos nesta, nesta recta final do 2017, neste, neste último semestre do 2017, como, como definiríamos eh, a situación do comercio, Alego? Bueno, pois eu creo que, que, que hai dous puntos básicos, non? Por unha banda, modernización e digitalización, isto é eh, un pouco a, a tendencia dos últimos tempos, hai novas formas de, de mercar, e iso sabemos todos na rúa a través dos, dos smartphones, a través de, de internet, pero tamén, como non, eh, esa digitalización mesturada coa presencia física porque nos gusta máis que nunca pasear pola rúa se de feito as grandes compañías están volvendo a abrir eh, espacios comerciais na, nas propias rúas aquí temos o exemplo de alguna empresa grande de deporte ou material deportivo que abriu no, no, no propio centro e en outras cidades o mesmo entón, eh, hai esa parte de, de cambios de, de Pero, ¿te te, para, para, para ir puntualizando certas cousas si non sei se adiantar unha cousa o vindeiro martes Día 3 vai haber eh, un foro no Hotel no, Monumento San Francisco onde se van a falar moitos, moitos temas. Entre eles, un pouco o que adiantaba Sol, claro, cando nos referimos a digitalización, non nos referimos a estas grandes marcas que eh, ti compras dende o ordenador da túa casa e che traen o paquete a casa. Referímonos a como se digitalizan o pequeno e o mediano comercio para que ti poidas, eh, o que podas atopar na rúa tamén atopalo a través dunha, dunha rede. Sí, en efecto, ese é a tendencia porque ao final o comercio sempre está eh tentando satisfacer ao cliente e o cliente agora mesmo utiliza esos mecanismos para mercar, Esto tanto, como comprar no supermercado, eh... que podes ir ao super a compralo ou a sí, maioría dos de... supermercados hoxe en día tamén podes facer a Sí, as prazas de abastos deben de abrir tamén esa ventana a a a compra digital ou telefónica que aquí a Praza de Abastos de Santiago xa ofai. fai, pero quero decir, o primeiro que temos que ter en conta no comercio é que cambiou. O, o, a maneira de comprar do cliente e, polo tanto, ese, eses es cambios o comercio está a notar e o comercio de, de proximidade, o comercio que está físicamente na rúa, sí que o está tendo en conta e está a traballar. De feito, prácticamente eh, todos os establecementos que vemos na rúa xa teñen as súas redes sociais, o seu Facebook, a súa maneira de contactar vía telemática. Entón, esta é a primeira, digamos, eh, nota que estamos a vivir nestes tempos en relación co comercio. E a segunda nota eu creo que é o crecemento, non? o crecemento e o incremento de competitividade. Está habendo unhas eh, novas apostas no comercio, hai un cambio tamén eh, na, na confianza do consumidor agora hora de mercar, despois dun momento que foi un pouco máis gris, eh, agora efectivamente pois, se empeza a notar que eh, a xente volve a apostar por, eh, pois, por ese consumo e volve a mercar e, por tanto, hai un certo crecemento que, evidentemente, Pois non todos eh, non chega a todos e non todos os comerciantes se sentirán identificados, pero esa é a tendencia real. De feito, eh, o, os datos do INE, do INE nos reflexan que levamos eh, máis de 20 meses de subidas consecutivas das vendas. Entón, eh, pois, pois ese é un pouco eh, a tendencia Eh, bueno, pois pues agardamos que podamos continuar nesa senda de crecemento, pero non son crecemento económico, que é importante, senón tamén da competitividade, de cada vez eh, está máis profesionalizado o sector, cada vez os comerciantes pois pues, teñen eh maiores capacidades e polo por lo tanto a nosa visión é moi optimista, ainda así non conformista, é dicir, hai que seguir traballando porque o mundo vai tan rápido, as tecnologías van tan rápido que hai que estar aí eh, pero en todas as profesións, evidentemente, por lo tanto, pero pero bueno, unha visión positiva dende logo. Cando falávamos do do foro do día 3 que do martes día 3 que vai ser eh no Hotel Monumento San Francisco, eh bueno, porque era un convite a que calquera comerciantes deben asistir e eh, calquera que lle interese o o bueno, a vida, porque ao final o comercio forma parte de, falábamos outro día seis hasemei, non con, bueno, non foi con vostede, foi con alguén do seu equipo, que dicíamos que se das cidades desaparecera o comercio, desaparecería a vida das cidades, non? Entón bueno, que é un foro aberto tanto a profesionais como a calquera que se queira chegar ali. O... o Hotel Monumento San Francisco, martes eh día 3 eh, dicía a, a directora xeral que eh, que é esperanzador, que queda moito que facer, pero que é esperanzador. Así a todo, a, Federación Galega, que eh, se supón que a federación eh, mira un pouco polos intereses non dos, dos seus confederados, pero eh, tamén o que fai é moita promoción, non? Estaba pasando na campaña Días Azuis, chamabase Díaz Azuis, a campaña de Días Azuis, por sí. exemplo, sí. e moitas máis campañas sí. que, se, que se elevan ao longo de, do ano, un pouco, pero que dicía Sol, Eh, remontar toda esa época pois pues, sí, gris pues que e, e, como a continuación do que decía a directora do cambio que está sufrindo o comercio eu pois pues, xa vivín o segundo cambio no comercio que vou a vivir porque fai anos cando apareceron en España a instalación das grandes super, superficies isto foi un revulsivo po comercio tradicional todos os comerciantes tuvemos que transformar os nosos comercios cambiar os hábitos e bueno e agora mesmo pois pues, estamos sufrindo sufrindo outro cambio, e no primeiro cambio foi cando apareceu a Federación de Comercio por a necesidade de que houbo de asociarse, de xuntarse todos, porque esas promocións, esa publicidade que as grandes superficies teñen capacidade para facelo individualmente, os comerciantes individualmente non podemos facelo. Surgiu a Federación e foi cando se empezou xa a facer a... o apoio o que, o que se veu facendo ao largo de todos estes anos, e despois bueno, pois, pues, eh, antiguamente desde a Dirección Xeral de Comercio ou a Xunta, pois eran moi limitados as axudas, e iso tamén se transformou a Dirección Xeral, e hoi por hoi, pois bueno, aquí está a preocupación que hai polo, polo pequeno comercio, as axudas que se están achegando, e bueno, todo o do, do foro do próximo día, pois organizámoslo desde a Federación, colaboración con a Dirección Xeral, e así durante todo o ano estamos facendo esas promocións para estimular o consumidor a que compre, convencelo e eh, que lle Chego mensaje de que se si compran no pequeno comercio na ciudad, está eh, axudando a que se revitalice, porque esa frase, o, fai moitos anos que a levo dicindo, nas ciudades donde non hai comercio, non hai vida, e non é, un, non é unha frase por eso, vémolo, nun barrio que non hai comercio, ás dúas da tarde desaparece todo, apagan as luces e queda muerto. Por lo tanto, e, ese é, un, quizá, unha das principales eh, eh características da federación de mobilizar de E invitar ao consumidor, de convencelo e de que facerlle chegar hoxe xa polos medios que temos, as redes sociales, porque é hoxe en día un comercio que se prece e que queira seguir tendo vida, ten que estar presente físicamente, pero a parte introducido nas redes porque hoxe en día eh, é a oportunidade que temos de que o noso comercio poidamos ter un escaparate a nivel de toda España e que poidamos ter expostos os nosos produtos ás 24 horas do día entón, aí é donde estamos que, o cual non quita que tamén que, que abandonemos a formación dos nosos traballadores, dos nosos comerciantes, que, é dicir, todo ese compendio pero, hoxe en día bueno, volvo a repetir, a colaboración que temos, dirección xeral a Federación de Galia, pois estamos sacando adiante todos isto, unha das pruebas é que o, estas últimas cifras, xa sei que son cifras é que a hora do consumo, pois non é non é o que nos gustaría, pero temos que Galicia, nos últimos cifras, nos últimos porcentajes, estuvemos por encima do resto de España, o cual quere dicir que entre todos, pois, vámoslo facendo medianamente ben. Non, non sei, quero dicir ben, para non presumir. Non, non sei, perdón, se un apunte que ten que relevancia co consumo no comercio, lín outro día en nos e nos medios de comunicación, que había aumentado un 20% o uso das de tarxetas de... Si de, de crédito de bancarias, non? Por tanto, supoño que ese 20% tamén terá moito, moita relación co feito de, de, adquisición de, de, de compra, non? A mí chamou a atención e creo que falaba, falaba do mes de julio e agosto sí. eh, salvo error creo que o incremento das tarxetas era un 20% por o tanto, o mellor eso sí que é significativo do crecemento das vendas en, no, no sector do, otro, do comercio é outro tanto que tamén temos que apuntarnos porque a lucha que tuvemos aquí fomos todos unidos as grandes superficies do comercio a nivel nacional me estou uh -huh. referindo pero bueno, Federación Galega pois pues, somos miembros, eu concretamente son vicepresidente da Federación da Confederación Nacional, pero a loita que tuvemos estes últimos anos cos bancos, eh, a directora conoce ben todo isto porque hai que recordar que se estaban pagando un, un, un taxa de descuento, unhos intereses, eh, por decirlo así, do comerciante ao banco, do 6% nas compras. E hoxe está, me parece que é un 0,70 como moito ou algo así. Diz cando pagábamos con tarxeta... Sí. Eh, o, o comerciante... Bueno, é ¿sí? que eu recoñezo que eu teño feito de chegar a, a, algún, a algún lugar de, de confianza e decir dicirlle eh, queres que che pague con tarxeta ou vou banco a, a por se non levaba se non levaba solto porque claro sabía que a comisión era alta entón claro para o comerciante claro. as veces non lle compensaba non, no, no, claro que si, sí. pero bueno hoxe en día pois pues, non hai lugar a que a que o comerciante non poida ter o seu TPV a todo iso pero de hecho, os parabéns porque mira eu creo que eh, é fundamental en todos os sectores o tema da, dos, da, das federacións, das, das asociacións, por que? Porque iso crea, crea un lobby importante cara a despois a pelexar ca administración, que que non que cada un vaya por independente, non? Eu sou un firme defensor do asociacionismo, non? Eu fundecano un 15 anos dun colexio e sei o que o que é eso. E é fundamental, fundamental a unión, a unión dos, neste caso, dos comerciantes, primeiro, para loitar por, por, por temas importantes da vosa profesión e, sobre todo, despois para traspasar a quen ten a responsabilidade, digamos, política e legislativa de, de das vosas das vosas inquedantes. Non? Por lo tanto, eu creo que iso é, é moi, moi fundamental. O, como moi ben dicía a directora en xeral a, a modernización é indispensable, pero indispensable non no no comercio, senón no, na na vida na vida actual, uh -huh. no mundo xurídico, senón existe o papel, o papel paper cero, existe o que se chama les todo é a nosa demanda vai por un, un uh -huh. por un ordenador e aparece no no xudao e non lo de e, e por tanto hai que adaptarse a esas novas tecnoloxías, non? Eh, Pero a xustiza, creo que te iba a preguntar, a xustiza vai, eh, eh, o que dicíamos, hoxe en día é impensable ou... ou... non o fixeron, deberían facelo, pois que eh, calquera comercio non teña un Facebook, non te... xa non digo páxina web, que tamén, pero bueno, que non teña un xeito de comunicación. Pero a, a xustiza vai o mesmo, no, vai a mesma velocidade no, no, que no, van... No, no, eu sempre digo que me gustaría ter na Administración de Xusticia a cuarta parte dos medios que ten a Administración de Facenta. Non quero dicir, en, en canto ás novas tecnologías. Constantemente, inda que non é agora o seto de debate, está caendo o sistema Lesnet, o sistema informático. O sea, la, pero me refiro agora la, a que o usuario, que o usuario ten unhas garantías. Si, sí, ten garantías. Evidentemente, todo o usuario en, a, en, relación ao, en ao tema de, do comercio ten as mesmas garantías jurídicas que a compra, a compra física, a compra... Eso, a, eso a, que me... A vale, a com, son, com, a, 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 a mm. son as mesmas. as garantías jurídicas son as mesmas as reclamacións xurídicas son as mesmas da compra física que da compra mediante correo mediante as novas, sí. Te as novas tecnologías non? Eh, e iso que está encima da mesa e é o futuro e creo que é un futuro bo Algunos nos gusta pois, pasear pola caldería e inda, e mercar nos pequenos comercios de que toda a vida que hai na calderería, pero pero eso é un tema xa xa pero xa xa, xa persoal, enténdes, importante... de, de gusto, pero ah. pero a mercería, eu lembro, a, a calderería está aquí a 20 metros, eu son de Santiago, é coa mesma calderería, coa mesma de todas as mercerías que ve ali onde vas a comprar o botón. E lóxicamente esas mercerías onde tal, teñen que adaptarse as novas tecnologías non? Pero algúns nos gusta a presenza física A mí me gusta coñer o billete de avión ás vacacións na esencia de viaxes, non por, por internet, pero cada un ten o seu gusto. Si, sí, eu creo que é importante eh, deixar moi claro que eh, non, non son alternativos, son eh, conxuntivos. É, é, que é que que decir, eh, cada vez máis a xente lle gusta pasear polas cidades, Seo o que sinalaba antes, de feito, as grandes superficies están volvendo o centro da cidade porque se dan conta que a xente, pois, por estética, eh, por, por, por espacios urbanos, por atoparse de novo cos veciños, eh, ainda que se está globalizando, verdade que cada vez eh, lle damos máis importancia ao humano, non? A, ao trato, eh, eh, polo tanto, hai unha tendencia, pero non só aquí en Galicia ou en España, sino a nivel europeo, de volta ao local, de volta á cidade, de volta a valorar o único, o personal, o chamarme Juan, o chamarme Pepe. Por lo tanto, eh, sí que hai esa volta. O que pasa é que ese comercio ten que eh, estar preparado para darte a ti todos os servizos. E que se si hoxe pasas por aí eh, pois non podes parar a mercar o botón, podas chegar a casa e facer o pedido dende casa e ilo despois a recollelo físicamente. É dicir, é a omnicanalidade. É, eh, eu quero, me apetece entrar na túa tenda, me apetece probar, pero vou a casa pensando na decisión, logo merco as dez da noite, logo tú mo envías pola maña ou paso de novo ao mediodía o mediodía pola tarde. Ou tamén ao revés, ti entras na página web ou no que teñan, miras e dices, ah, como me gusta isto. E entón, pasas pola tenda e Para Sin eh, duda. De feito, lo que, sí. eh, <laughs> que más trasladan los comerciantes, o lo que más motiva esa necesidad de estar digitales, es que eh, cada vez declaran que hay mucha más gente que entra, no sé, en su zapatería, en su tienda de ropa, diciendo quiero esto. Claro. E quiero esto que tú colgaste en Una Facebook. Paz. quero isto ou algo semellante. Entón, se dan conta de que un escaparate moito máis dinámico do que é o físico porque lóxicamente ten uns tempos, non? Sempre botas 15 días. Bueno, hai xente que vai variando aí, hai uh -huh. exemplos aquí en Santiago bárbaros uh -huh. de xente que varía o escaparate cada dous días, non? Pero é un escaparate eh máis ou menos estático, pero que en internet podes estar introducindo produto cada 4 ou 5 minutos, ca, ca, vamos, o tempo que ti queiras, mostrando que o que tes na túa estantería, que o que tes no teu almacén. E cada vez máis pois a xente chega, pero xa non xente nova. Hai que pensar que isto xa está democratizado a todas as idades, que, que, que Ai, realmente... Que de entender, entender as redes como algo de xente nova, é eh, eh, como moi antigo. Agora cal, calquera no. xubilado, fais un curso eh, sí, sí. De, de, de adaptación ás novas tecnoloxías e o Facebook mellor que a ti e que a min, eh? Sí, colga máis cousas. Sí, colga máis cousas. Mira unha cousa, tamén, <coughs> sempre se lle busca como o lado non digo malo, non, das novas tecnologías como hai que poñer so día, hai que aprender, hai que eh, como como dun gran esforzo, non? Do pequeno comercio, pero non está a ser tamén unha ferramenta nova de fidelización. Sí, claro. Sí, sí, sen dúbida, claro. Eh, pois por, por, lo que falábamos que realmente eh, o, o, o novo comercio ten que situar o cliente eh, no centro da súa estrategia e darlle anticiparse, de feito o oh, que están a facer. Claro eh, todos aqueles que teñen a capacidade de poder reflexionar e poder facer un, un, unha preparación previa de cara ao futuro e anticiparse as necesidades que temos nos como clientes. E eh, hai grandes formatos comerciais que xa están pensando na maneira de eliminar as colas eh, nos seus mostradores e como fan? Pois, a través do eh, pago polo móvil ou do, eh, da recepción instantánea eh, no teu fogar, etc. etc. lo que se trata es siempre anticipar esas necesidades de los clientes y eso que, que provoca fidelización fidelización porque ademais en eh, ese escaparate podes mo mostrar a túa filosofía de vida que vai implícita no teu establecemento que son moito máis propio do establecemento de proximidade que dos grandes, as filosofías, a personalidade... Aí, deixame dicir unha causa, por favor, pero isto xa como usuario, eh? Por favor, señores, se si teñen un Facebook da súa empresa, eh, non den opinión, o, sea, o Facebook da empresa é un Facebook de empresa, non é o de, o de fulano ou fulana de tal que son os que... Non, para iso montan outro e aí xa digo que lle dé a gana que cada un é moi libre, pero no da empresa ser conscientes de que é unha empresa. Certo. Eh, ampliando un pouco o que dice Sol... Pero espera que che que quería preguntar unha cousa antes de que amplíes. Unha cousa, se dejarse. falando de fidelización, sí, que se non se nos sí, pasa. Sí, sí. Que fácil é perder un cliente porque para eso todos temos unha memoria sí, de, sí, de, sí. de formigas, o sea, acordámonos no último, pero que difícil é fidelizalo, non? Moi difícil, pero antiguamente, cando non había redes sociales, decíamos que, claro, cando a mañar, que iba un cliente ao comercio que entraba unha persona e, bueno, e salía descontenta dese comercio pero non perdíamos solo ese comercio ese, esa persona eso arrastraba a toda a familia amigos, a amigos, todos os amigos era unha mañá un día desastroso xa. e agora moito peor e moito máis rápido tamte, pero, non pasa solo no comercio que bueno, decir, todo, eh, todo, eh, eso, que eso pero bueno, en cuanto a fidelización eh, bueno, nós temos que estar adiantándonos os, as costumbres, aos cambios que ten o, o consumidor. Temos que ir por diante porque senón, pois é moi difícil, porque eso pasa, venen as tiendas... Eh, E non é só lo que traigan unha referencia, é que, como non esteñas preparado, esteñas hábil, o cliente conoce todas as características de, de, de do, que hai. E tú non lle podes dicir, non, ese produto non saleu. Como que non? Mire, xo teño aquí. Pero nós desde a Federación, temos unha... Ese una... é o presente e o futuro, eso non, non teño como... ninguna vida non. A mí o único que preocuparía me non, como, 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 como cidadán, que, que as novas tecnologías que insisto que é o futuro, eu creo en elas, ademais, profundamente, eh, podan ter un efecto negativo en canto á creación de de emprego, non? Que decir que substitúyase as novas tecnoloxías pola persoa física que está no no mostrador, ta, eh non é a fan de crítica, non, pero pero por exemplo, a min non me gusta ir pola pola e pagar na máquina, é unha opinión persoal, sí, sí, na máquina claro. onde non hai un un emprego. A min gusta me pagar onde está o empleado para fomentar o emprego da da, ta, non? Eso pasa a min no supermercado. Claro claro claro, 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 claro. Pero sempre gardo a esperanza que hai unha persoa ali eh, <laughs> eh, eh, eh agarrando non estou, polo non, menos. Non estou no mundo do, do, do comercio, estou como consumidor, pero non como... No. Entón, a lo mellor, a mí o que me preocuparía que esas novas tecnologías que indudablemente, indudablemente, é o presente e terá que ser o futuro, quero dicir, que non vaya en, en, en carencia, por exemplo, de, de contratación de personal. Non, é, o eh, que decíamos, porque eu creo que non chegará o, comercio electrónico a venta online a suprimir o comercio físico. Eu creo que eso non... É, o, como dicíamos, é unha alternativa, é un complemento un do outro. E non se, com, eh, non se crearán novos postos de traballo? Sí. O sea, quero dicir, categorías va, diferentes. Como eh, claro. estamos pendendo solamente en dependentes e o mellor a figura dun, Community Manager va a ser fundamental. Tenemos un programa de Community Manager que acabamos de entregar a seis rapaces y rapazas en colaboración con Federación Galega de Comercio, de lo que estamos súper orgullosos, porque eran personas que estaban en situación de desempleo, pero que tenían unas habilidades, pues por la formación previa que tuvieran, de conocimientos tanto de comercio, de publicidad, de marketing. e eh bueno, pois eh a través de un curso de formación de community manager de se lles de deu unha formación específica e eh, en colaboración con a Federación Galega de Comercio, eh pois eh, hai unha liña de axudas posta a disposición dos comerciantes para que quen queira contratar un community manager pois pues, se poda aderir a este programa e a través da Federación Galega o que facemos é eh, poñer un des rapaces community manager a disposición dos es comercios. Está formado, porque está moi des... formado previamente, porque, no, previamente, no, pero digo, previamente formámos. Pero quero quero dicir que está moi desvirtuado o termo de community manager. Non o vou. Es que, sí. entonces... eu, mira, mira unha cosa es que eu, o de community manager é un colaborador, chama chámalle un, non sei, un veciño, chámalle como que repetemos sí. la manía de de de. A ti digo que mo te gusta ou non? No, o inglés. Non no, porque temos un idioma moi superior ao inglés, con todas as variedades. A persoa que che leve, a persoa a redes. Gestión de redes. Si gestión de redes, o claro, que me refiro é que son si especialistas en redes sociales lo trata. E chat chegallo ao comerciante son como unite mal. Dice, "No, hoxe non necesito nada", non, un conteúdo de todo. Míntese. hai que Pero nos referimos y... a que son xente que venen moi ben formada, sí, Que si, que sí. pasa... no, e no, ademais formámoslos antes de, de salir a casa. E ten unha preparación especifica centrada nos objetivos que queremos para o sector comercial, entón, bueno, pois pues, é un programa, xa digo do que estamos moi orgullosos vamos a ver como funciona porque estamos poñendo agora mesmo en práctica están esas apareces en cos, cos comercios E de algún destes pues, pois habrá algún comerciante que u, colla que se si non a tempo total, pois pues, a tempo parcial, por mantenimiento de tal, é dicir, vais a complementar Bueno, moitas da xento que está a facer hoxe en día levar varias contas ao mesmo tempo, sí, pues, claro, non, por iso non dedicarse no, en exclusiva a un só comercio e Non, neste caso tamén hai sí. seis <laughs> persoas, pero o número de establecementos son 68. Claro, claro. O sea que claro, cada cada rap se leva en torno a <laughs> ahora hay empresas decir. que se dedican precisamente a eso no, empresas sí, sí. sí, claro, que sí, que sí. A sí o sí, que pasa no é que moitas empresas sí. de comunicación no, no, no. se es se debe de decir ou oh, non tamén o oh, que decía antes isto está as empresas e eh, todo como sempre, cando aparece unha nova tecnologia como non a conocemos ben pegan checadas ao lazo del demonio entonces hasta que as cousas se centren eh, porque oh, falar que a federación no, oh, un pues, eh, se... dos casos porque o conocemos eh, claro. pero eh, o que non pode ser que che meten o comerciante un sablazo de 3 ou 4 mil euros por actualizarte nas redes sociales, por facer unha página, porque, porque facer unha página, web, por exemplo, é, é unha página e aí te abandonan, iso non vale para nada. Hai a página, te la feita, logo hai que colocala no seu sitio, que hai que, atenderla hai que... Iso é o que dicen. En entón, pois pues, claro, é o... O importante é da... que se necesitan novos perfis profesionais, sí. evidentemente, eh, digamos que no ámbito que máis nos preocupa nos do comercio, que o comercio de proximidade o que a sustitución de postos laborais non acontece, porque o comercio de proximidade unha das súas fortalezas, dentro do noso sí. punto de vista é que ten un emprego de calidade casi son familia, o sea, cando hai un empregado nun establecemento de proximidade, na mercería que mencionabas tú eh, o seu comercio é como a súa casa, polo tanto o emprego cando meten a alguén a traballar nesa mercería ou, nesa zapatería, ao final se converte como alguén da familia. Entón, non hai esa eh, volatilidade do emprego. Non? É, un emprego de moita máis calidade, un emprego casi familiar. De feito, os relevos xeracionais que temos ou ben son en familia ou ben son de cara dependientes que levan toda a vida traballando contigo e que logo se quedan con co negocio porque xa aprenderon dende nenos a levar pois, eh, o tema da zapatería ou o tema da mercería. Entón, no comercio de proximidade é outro dos motivos para pois, oyalo, non? Non só creacidade eh non so eh pois eh, fija eh, a economía no no propio no propio concello na propia comarca sino que a maiores pois é un emprego que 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 ten unha calidade, que ten unha estabilidade e que ten esa esa vertente humana que que como dicía antes pois pues, tanto nos preocupa to, a todos, non, que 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 non nos impersonalicemos detrás de todas esas E Despois eh, infravaloramos eh, eh, infravaloramos eh os grandes vendedores. A, a, xente, quero dicir, xe, os grandes profesionais da venda, non? Aquel que sabe, eh, vas a comprar algo, che di, pois pues mira, pois pues non che queda ben. Dicho de boas maneiras, eh? ou si, sí, ou tal, sabe? quero dicir, ou, estaba pensando antes, por exemplo, nunha cosa moi tonta como un queixo, non? Ti podes ver un queixo nunha fotografía, e o queixo pode ser magnífico, pero entras nunha queixería, e lle e que tal está isto? E o 90% dos comerciantes collen xunha cun un cachiño e xo dan a probar. Sí, co cal, sí. Pero, quero dicir, hai algo que, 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 o que dicíamos, creo que dicías ti, eh? están condenados a convivir. Pero a convivir mira, hai, tamén, eh, non eh, é porque está aquí o presidente da federación, eh, porque é un dato objetivo, ademais, non? A conflictividade judicial eh eh derivada do do comercio é escasa, eh? escasa. é, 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 é moi pequena, e e que o consumo non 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 xa non falo de consumo como consumo, senón sí. judicialmente. non, no, no ámbito judicial a conflictividade é moi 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 baixa, igual que alta, por exemplo, na nos temas de de de, Respondi, de, telefonía, de, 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 de telefonía, que hai sí. unha conflictividade judicial bastante mm. alta, no que no comercio é unha baixísima conflictividade. Por lo tanto, eso tamén quere decir que que, somos que que sodes profesionais, Exacto. que a profesionalización sí, está se está dando no comercio en galego, no comercio de de, de todo o estado, non? Eso eso é importante e obxeo, levou 18 anos na profesión e obxeo que fallanos, había certa conflictividade sí, sí, sí. e tal e foi baixando favorablemente foi e a e, afortunada, deu... e afortunadamente, non sei se si derivado do de curso de formación sí, da propia, sí. bueno, pues, estrutura Pero... estrutura, comercial, non? O comercial pero, de convencelo de que é moito, de moito máis, se gana moito máis perdendo que non enfadando ao cliente. A non ser que seña porque tamén hai clientes aí dentro os sitios eh? e hai clientes que bueno, que é mellor que o cliente no comercio, un que, día, que, que porque lógico, hija, ¿no? o cliente non sempre ten razón, eh. Non sempre tenga razón. que non nos oi naide, estamos os ta... solos, pódese dicir, moi, pero non... moitas veces si, sí, pero non sempre. Claro. <laughs> falábamos antes de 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 días azuis, da campaña, falábamos tamén de deses de de cursos eh formando a a comunidade empregando, dicíamos que Seis community managers en este momento están levando a redes de 68, 68 establecimentos dentro de Galicia. Que máis, falemos de cartos, que máis axudas hai de, de administración? Como bueno, vos estás pues, a desaportar? Eh, eh, vamos nos estamos intentando dar resposta a todas as problemáticas que lles están xurdindo aos establecementos de proximidade para poder eh, acadar esa, esa, esa modernización que precisa. Non? Eh, tanto, hai varias actividades, actuacións que facer. En primeiro lugar, eh, no ámbito comercial é moi importante a imaxe. Non? Nos gusta pasear polas rúas, pero nos gusta que eses establecementos pois, teñan unha imaxe eh, que pode ser a estética que cada un determine, pero que estén acondicionados eh, conforme pues, as últimas tendencias. E, polo tanto, eh, puxemos xa en marcha unha, unha liña con 2 millóns de euros para a reforma de locais que acaba de, de, de resolverse agora. Hai en toda Galicia eh, <coughs> máis de 240 establecementos comerciais que se acolleron a esta liña de, de reformas para poder adecuarse a maiores eh, o tema das redes sociais, que sería a imaxe en internet. E logo tamén, Estamos poniendo en marcha a nivel de, de establecementos eh, pois, unhas líneas para o crecemento, porque aquí en Galicia se dá unha situación moi, moi, moi especial e é que a nosa estrutura en comarcas fai que eh, haya moitos empresarios que aposten eh, polas cabeceiras comarcais e medren. Eh, non é difícil atopar a un empresario que abre un establecemento en Melide, abre outro en Noia, abre outro en Boiro e uh -huh. abre outro en Ribeira. Eh, eso ao final é tecido empresarial e eso tamén é emprego, emprego de calidade. Eh, pois hai ópticas, hai zapaterías, hai panaderías, eh hai de feito das últimas eh que coñecín, pois unha panadería de de Silleda que abriu tamén no Grove. Entón, isto lóxicamente hai que apoiálo, hai que apoiar este crecemento dese pequeno empresario, dese autónomo que decide medrar e <coughs> para iso pusimos en marcha tamén esas liñas de, de crecemento comercial eh, e eh, empresarial apoiando pois, todo o que é a apertura de novos establecementos en Galicia e tamén, como non, a expansión digital. Entón, todas esas ferramentas tanto de mellora, de modernización como de crecemento contan con apoio eh, dende, dende administración a maiores a nosa segunda liña de apoios, pois eh, o resaltamos aquí a importancia do asociacionismo, non creemos que eh, eh, a idea é fundamental, só so, xuntos poden conseguir cousas, porque evidentemente eh, o mercado está estruturado como está, e eh, hai que ser competitivos, pero competitivos tamén en fidelización, en campañas para os clientes, en en poder dar un agasallo eh, pois o día da Nai ou en poder xerar campañas como como os días azuis un só é incapaz de montar unha campaña deste tipo que poda ter unha cuña radiofónica ou que poda ter eh, pois unha visualización nos medios de comunicación. Pero se si todos unidos somos capaces de crear sinerxias, pois, eh, sí que somos capaces tamén de eh, poñer en marcha iniciativas deste tipo que consigan acercarnos máis a, aos clientes e eso se consiga a través das asociacións de comerciantes, dos centros comerciais eh, abertos eh, e da federación. Por iso temos as nosas liñas de, de apoio a todas as campañas de dinamización que se fan das asociacións. E xa por último, a, a nosa terceira liña, que tamén mimamos moito, eh, son os mercados municipais, porque ademais de estar de tendencia nos últimos tempos, non? de que a xente vai ao mercado porque ten ese trato humanizado, porque ten o produto local da zona, porque, eh, porque ademais agora se está complementando con oferta gastronómica, pois eh, son un, un, digamos un alicente para para todo o comercio aquí sempre dicíamos que en Santiago un exemplo claro de como o mercado é capaz de xerar un tecido comercial ao seu redor unha zona de interese eh para turística eh pero tamén para os propios este, este visitantes. Este dato xa a todo o mundo, pero segundo lugar no, meix visitado no, no, no. de todo Santiago, despois da catedral Sin e no máis hoxendía, porque hoxendía eh xa non é que vaya ao seu mercado a oi as paisanas, que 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 curiosos es isto, non? Senón todo que tes horredor de de restaurantes, tendas, eh. Pero, claro, fíjate, falamos antes de modernización. Ainda sigue existindo o regateo. E iso é bonito claro. que sigue existindo o sí, regateo sí, claro. co comprando ali a a aos guisantes, que a señora que está na nada. Que tipo de estar mercando? O a, a, a parque que que Tipo que de estar regateando, pode pero... estar comendo eh no Abastos 2.0, que é un dos sitios máis eh cosmopolos sea, un dos lugares eh máis cosmopolitas que pode ter, eh, sí, sí, sabes, sí, sí, sí. preparacións e isto todo convive ali en en Escasa. podes coller o móvil e facer o pedido do peixe, de do peixe. peixe ah, de da propia gasto desde internet. Te eso é es a unicanalidade, eso é <laughs> es a posibilidade de ter Perdona. todas as Un podes estar en Málaga ou podes estar en calquera punto de España ou de fora e pedirlle unhas cigalas e o día seguinte ou ese mesmo día telas en perfecto estado. Eso crea claro. Evidentemente, entón, eso realmente eh é moi importante eh, poder eh, darlle forza a a todo iso que comercialmente está contribuindo a mellorar o que son as nosas vilas e as nosas cidades, os mercados son fantásticos, además teñen unha arquitectura increíble, temos mercados maravillosos e estamos con esa liña de mercados excelentes para intentar que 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 teñan todavía pulo porque non hai que esquecer que a galicia nos visitan pois polos. noso polo noso Paisaje, pero también eh, por la nuestra gastronomía. Eh, esos productos locales están. En los últimos tiempos hay un culto por la vida saludable, por, por la vida sin, eh, digamos, eh, o, o más cercana posible a producción local. esa é a tendencia e, polo tanto, os mercados galegos están eh, no mellor sitio para poder dar resposta a esa tendencia. E un pouco estas son as, as liñas que poñemos en marcha eh, ano a ano para, para ese comercio galego. O que sí é certo é que cada ano eh, nos sentamos coa federación, con, con todo o, o sector e tentamos eh, dar resposta, digamos, que as nosas liñas son, eh, están vivas. Porque Analizales como esto, necesidades lógicamente exactamente. Exactamente. No eliminar esas que non funcionaron, que eso é algo que que Bueno, que hai que facer es... autocrítica tamén se si algo non funcionou, no, no, funcionou. hai que inventar sí, algo. Non no sempre se xa. No, no, se pero oferta. bueno, hai que reconhecer lo que hai un buen entendimiento entre os representantes do sector e a administración sí. en estes momentos. Mirando <laughs> máis adiante xa veremos, a ver. No, ver. <laughs> <laughs> Mirando cousa, eh as rebaixas, mm cando empezan cando acaban ahora parece que estamos todos non rebaixas que si eh media colección que si promoción de non sei que que si Black Friday bueno, que é, si Blue Monday eh de... como a outra xa, xa, xa que é unha frase que bueno que que digo sempre as rebaixas empezan o día 1 de xaneiro e hmm. acaban o 31 de Diciembre agora. Eh, eh, eh non, ah, claro. Desde claro, desde que se eliminaron eh que estaban controla de tal. Non sei, bueno, a nivel nacional porque esto claro, non depende de mm. se depender de aquí pois pues, estaríamos loitando aí outra vez. Eh, hemos ha mandado varios escritos a, a ao ministerio correspondiente, bueno, porque é non só o pequeno comercio, eh, que con isto tamén están de acordo as grandes superficies, os, os outros canales de distribución, de volver a regular as rebaixas as fechas correspondientes. Porque agora isto levamos a un término... Pero que non sei se o... de ser Tribunal de Competencia, Me imagino que por aí o problema, non? Algo, no, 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 no... sí, algo habrá, algo por aí, claro que pero, sí, non é fácil que... Pero, pero, por exemplo, o caso do, do Black Friday, non? Eh, pregunto. Non un pouco como as novas tecnoloxías de en vez de poñerse eh de costas a él, eh non haberá que aproveitar os, os días azuis sí, sí. é unha consecuencia disto que de comercio queremos tamén facelo porque Pero aí, nós o sea, a mí sempre me gustou moito. Este estos dos días azuis era aquel que eh ti consumías, ou sea, ti consumías dábanche para un sorteo e sí. despois o que gañabas Tiene lo que gastar de nuevo, no comer... Claro, claro, sí, eh, claro. Sí, claro. Sí, sí, Esta sí. campaña a la mayoría siempre del mundo... Gañas, claro. gañas, siempre. gañas, siempre. Pero mira, por ejemplo, o do... todos gañan. Sí, Odo, Viernes Negro. Sí. como me gusta llamar. Eh, empezamos... Non esta tendencia polo idioma gusta de moito. Sí, sí, digo, sí, <laughs> <de, risa> <de, risa> <o risa> digo, é unha defensa do nos idioma, mira, do outro. Benres negro, a partir de agora imos falar ben de ben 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 Benres negro. Oye, hai asociacións que me invitan, mira, que vamos a presentar, non sei que... Non, non, mira, eu non vou. O, o lle poso o título. en Galego ou non. Pero que o Viernes negro. Benres negro. Un movimento que empezou e que, bueno, foron as grandes superficies, tal, era un día, unha... Un, bueno, xa, últimamente, a a ese, subíronse, incluso o sector do automóvil se subiu tamén, eh, xa era un fin de semana. Uh -huh. Bueno, pois pues agora me parece que se está pretendendo que eso seña todo unha semana, e vamos a acabar tamén un mes, é dicir, no, Outra rebaixa. Acostumbramos ao consumidor... Porque o Blue Monday ven despois do... do, sí, o Cyber Monday. nos perdemos. Eres tú, o... levamos a o... acostumbrar ao consumidor a que non compre nada a non ser con descuento as rebaixas foron era unha, algo que se sacou no comercio que era para liquidar ese estocaje que quedaba de prendas, sobre todo na moda e no calzado que son donde máis influye a moda para eliminar ese estocaje que na maioria dos casos se non o vendes en ese momento perdes, aí se queda bueno, pois pues, levouse de tal maneira que hoxe en día repito, non hai naide que compre algo se non é con algún tipo de descuento isto en oi os comercios vendemos con es márgenes que non é non é imaginable bueno é terminoloxía márgenes... moitas veces me é curioso non porque Eh, rebaixa como concepto de rebaixa, pero despois é eh, días sin, sin IVA, días semana da non sei que, ese mes de, de non sei que. Por eso predicíamos, é eh, que ao final, claro, final pasas todo o ano, ano, efectivamente. O día 1 ou 31 de diciembre. Pero, no pero recordo cando as rebaixas empezaban de verano o 1 de agosto, o, sí, o 15 de agosto. Sí, sí, de, sí eh, agosto, agosto unha vez que habías y, de sí, que... Eh, Iban a empezar no, en, en claro. sete rebaixas, rebaixas de, de verano como concepto de rebaixas, e outra cousa que o que decíamos antes, non? estat olan de a mediante. Sí, el... anticipo da nova colección con 20% de desconto. Sí. Claro, e o final. A ver, eu creo que eh volvemos ao punto inicial, non é é unha consecuencia eh, de todas as estrategias comerciais que se fixeron para intentar incrementar as vendas e, e, tentar que os consumidores eh, non estacionaran tampouco as compras e o fixeran durante todo o ano. Entón, eh, ven as rebaixas que é o período despois de, de finalizado que é a, a etapa estival ou ven as promocións que son pois, para intentar incrementar as vendas en determinados artigos, eh, pois se suceden ao longo do ano e o que sucedeu é o que ben nalou o presidente, que acostumamos o consumidor a únicamente mercar cando ten unha ventaxa claro. económica. Claro. Eh, polo tanto, o final vai respondendo a estos estímulos que lle dá o establecemento comercial a que non lle queda máis remedio que inventarse eh mil historias, mil actividades, mil festas por chamarlo así, pero que eh, tradicionalmente tivemos o día do Pai, o día dos namorados, o día da Nai eh, eh, o día de difuntos, porque non hai que esquecer que as floristerías eh, pois teñen tamén ese día como un día eh, comercial, falábamos moito tempo do tema eh, do 19 de marzo, o día do Pai, que é un día tamén tanto para a hostelería como porque un vai a a comer, fora, pero sí. tamén vai a levar flores pois ah, bueno, eh bueno, os, bueno. os cemiterios e eh, tamén eh mercado agasallo, por lo tanto eh estratexias comerciais eh sempre se poñen en riba da mesa para conseguir que eh, un non merque por necesidade, senon que eh, chegue un momento de ocio, e hai unha certa, eh, digamos, atractivo, non, en en atopar esa esa um, oportunidade única de mercar un produto X con algunha ventaxa, xa xa porque non se vai a fabricar ou xa sexa porque o o precio, eh, ten un un considerable desconto. Eh, o problema é que se generalizou Claro, de 1 de xaneiro a, a 31 non, de dezembro no e eh, é verdade que podemos correr o risco de que eh, termine cansando e que o consumidor xa non responda a esos claro. estímulos. Claro. E que dá igual que lle chames eh, ben res negro que luns cibernético que eh, eu empezo a comparar e isto que dende o Instituto Galego de Consumo que tamén me toca, eh, é o que aconsellamos aos consumidores. Comparen voste do prezo anterior. Non se deixen levar só por grandes cartéis, sino que vexan realmente eh, se si a oferta é ventaxosa ou non, porque evidentemente pois tamén hai outra serie de circunstancias, como é a variedade, o tallaje, tal, que hai que ter en conta. Eh, dito isto, pois agardamos que ao final o mercado se, se autorregule e cheguemos unha posición de equilibrio entre os entre, digamos, as apetencias dos consumidores, que é verdad, que xa non é un consumo de, abaste de abastecemento, sino que é un consumo de, de ocio e, e, de disfrutar mentre facemos as nosas, as nosas compras, pero por outra banda tamén, pois eh, os, os comercios eh, teñen que dar esa, eh, digamos, esa, esa oportunidade non de, que, de que a compra sea atractiva. En calquera caso, xa digo, creo que nos últimos tempos eh, sí si que hai unha preferencia polo local, polo, eh, por exemplo, tema ecolóxico, eh, que se xa un produto pues, galego 100%, me acordo agora duns pantalos vaqueiros galegos 100%, xiro, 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 eh, os premiamos nos, como ademais, como, como, como establecemento, eh, era, creo que levou o premio Social Commerce, por tamén ter unha política en internet. E son os pantalos vaqueiros 100%, 100 de galegos. De galegos, se chaman xiro, e son de, da provincia de Pontevedra, non sei sé si se podo, pero o ser premio... si, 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 sí. sí, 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 sí. sí. Eh, Bueno, pois pues, lógicamente, eh como consumidor vestir, vestir roupa galega é moi cool, eh. O sea, debería de todos consumir roupa galega. Sí, Pero vida. ah, non sabía xiro, algo ah, buscar. Sí, ves, no. para eso sirven as novas. Eh, Agora vou saír de aquí e eh, vou a poñer a buscar... Sen dúvida. Pero hai moitísimas moitas máis opcións, eh, de de productores galegos, de xente facendo cousas moi interesantes e que o consumidor, pois pues, como como ti, valora que sexa o ben local ou ben que teña un compromiso con determinada eh, actividade social ou ben que se sigueran uns criterios medioambientais ou eh, é dicir buscamos valores, valores por encima xa do precio e somos capaces de incluso pintar a nosa casa cunha pintura ecolóxica fronte a unha pintura que teña un punto menos de precio, pero que eh, a nivel calidade, si todavía me dá eh, pois un respeto co medio ambiente, me dá unha conciencia tranquila, pois eh, lle dou un punto máis de valor. Entón, por aí ten que ir tamén ese pequeno com... o comercio de proximidade, non me gusta chamalo pequeno porque en realidad é un comercio moi grande, eh o comercio de de proximidade de de poñer na súa oferta como destacado eses valores que que hai detrás. Eu estaba a falar de que o vindeiro martes hai un foro no Hotel Monumento San Francisco Falamos un poquinho así por riba así na recta final e... Eh, De que vai? Que vai pasar? Que vai... que están todos convidados a ese foro, Hotel Monumento San Francisco. Dende que hora? É como Vamos a ver, eso é vou falar de memoria, porque Si, sí, máis ou menos. que tamén o... ningunos Vamos a ver, o, o foro empreza ás 10 da mañá. É vai a apertura a cargo do conselleiro de Si, tampou fai falta de... que pagas todo o programa. <laughs> é, é un pouco é un pouco para que a xente saiba un pouco que se vai a, a topar ali Despois vai a haber unha unha mesa, vai haber unha ponencia da directora onde vai Bueno, o que crea conveniente a continuación mmm, creo que hai outra intervención de alguén non recordadora de Ken e logo unha mesa redonda que temos o honor de que a vai coordinar un gran periodista, un gran presentador este é a minha pero que eu aprendo moito eh, nesas, nesas bueno, mesas pues, xa, preparando, xa preparando esta que tampouco podemos adiantar moito xa aprendi moito de por exemplo vou deixar no aire eh, bueno, como están, de comercio, están un, a unar agora esforzos o comercio de proximidade e as grandes superficies frente a un mal maior. Deixo aí mais. Pois, no vamos a ver o a mesa redonda vai ser moi interesante porque era o que decíamos antes que agora mesmo eh unhas anos cando se implantaron aquí as grandes superficies, era a nosa amenaza, pero é que agora todos temos a mesma amenaza que é o comercio e eh, a online, é dicir a Amazon e esta esta grande plataformas. entón, aí en esa mesa redonda tamén vai porque estar a directora Porque moitos, eh? moitos das das grandes superficies están a coller estratexias que se estaban a utilizar no pequeno comerce, sí. no, mm, eh? no comercio de proximidade. Exactamente. No comercio de proximidade para eh para volver a, volver a, a coller pulo. Por lo por lo que falábamos antes, porque un pouco a tendencia é valorar ese comercio de proximidade, o sea, nos sentimos orgullosos de mercar no comercio de proximidade máis que de mercar no outro tipo de formatos comerciais. Entón, eses formatos están dando unha volta para eh, parecerse ou para o ter pequeno. a mesma filosofía co comercio de proximidade. Pero a maiores xuntos, pois tamén eh, eh, hai ese tema digital, non? que que ademais está a abranguir prácticamente todo, porque claro. as últimas noticias de que queren entrar tamén eh, na venda de de produtos non perecedoiros, de venta de alimentación, entón lógicamente eh, estamos a vivir unha transformación que que precisa de de, de ese foro de, de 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 discusión e de entre todos eh, saber cal é o camiño a seguir. Pois pues martes día 3 están todos convidados Marte e convidadas sí, É moi interesante porque eu creo que vamos a chegar a, bueno, a conclusións que van a ser necesarias para este momento O debate bueno, enriquecedor E sí, o asociacionismo que falaba antes Evaristo xa sí, fixo sí, unha clara defensa sí, sí. sobre o asociacionismo A verdade é que eh, era necesario aglutinar todas as asociacións pero despois claro, cada un é un mundo Cada un é un mundo, non cabe duda O nas reunións que temos, con isto, cos outros co con as grandes, cos outros canales de distribución falamos porque temos, bueno, temos un, un nos reunimos a nivel de comunidade, a nivel nacional e tal, falamos do que é común e do que podemos defender e poder do que non, como por exemplo, os días de apertura, que agora isto xa está perdendo moita importancia, porque é o que dicíamos, a través da das redes sociales o meu comercio estaba aberto todo o día, podo vender, os meus produtos están expostos durante as 24 horas. O xa perdeu un pouco a esa, esa esa loita que tiñamos polos festivos, por todo eso, é dicir, eu creo que vai ser moi interesante e eh, que, bueno, trataremos de que seña levadeiro, de que... Temos que ir rematando, perdón que pues... te interrumpa, rematando, pues... eh, vou vos pedir, eh, vou comenzar con Evaristo, e eh, vou facer o revés a despedida, eh, un pouco perspectivas de sexos, non que, eh, como te gustaría que estivera o, pe... o comercio de proximidade, bueno, daqui a uns anos? pois pues a mí me gustaría que se ira pois pues eso, eh, avanzando, non? Como creo que, que está avanzando do que falábamos ao comenzo da desta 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 mesa, novas, a novas as novas tecnoloxías, a eh, que se adapten a elas e outros pois pues, iremos físicamente a mercar porque temos esa esa costume, non? Pero eu creo que conxugar as dúas posibilidades é só Eso é importante, es pois pues cada un que teña a súa a súa preferencia. <coughs> Esa boa relación entre comerciantes e administración é indispensable tamén para fomentar o propio o propio consumo. Eu creo que eso visto desde fora é moi moi importante sempre sempre o diálogo, o tema das asociacións eu creo que é fundamental, fundamental. por moitas razóns e, e deseando que se si ese 20% de incremento das setas de crédito a algo do comercio, pois pues, que para non estemos falando dun 30%. E repetimos o que dices, sí, que o consumidor ten as mesmas garantías. Tengan as mesmas garantías xurídicas, é dicir, hai que ter cautelas, é dicir, claro. as propias cautelas tamén de moitas veces que de, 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 das novas tecnologías, non? Pero non me refiro ao comercio solo, sino refírome ao que son as propias novas tecnologías, hai que ter cautelas para non sentirse, para non ter problemas despois de posibles engaños, non? Despois as garantías jurídicas e igual bueno, mercar físicamente que mercar a nivel, por un vella tecnolóxica. E que non pechen as mercerías, que son moi bonitas, todas esas caixas cos botóns, os fíos, o que decía, bueno, isto ben porque Baristo antes referiuse ás mercerías que había antes por caldería Perspectivas, Seixas. Bueno, pois pues algo que sería moi desexoso é que a volta de unhas anos todos estes locales que vemos aí vacíos e tal, que volveran a coller auge, que estuveran outra vez de comercio ou comercio aí e bueno, naturalmente que as redes sociales pois pues, que nos mentalicemos os comerciantes de que teñen de que existir, de que temos pero que pronto, estar aí é outro debate ao tema dos arrendamentos anteriores ah, pero isto é xa malo outro día isto é xa malo outro día porque bueno, eu me refiero a isto porque claro, unha dos problemas que temos eh, quizá un menor grado ahora mismo era o relevo generacional e, bueno, se si todos estuveran é que isto se había solventado e, bueno, que polo menos que podamos seguir aí loitando entre todos e que o consumidor da, é, se dé cuenta de que cada vez que entra nun comercio está colaborando a mellorar o seu barrio a caixa máis luz a que esteña máis limpia, todo isto Sol? Si, sí, sen dúbida, o sea, o noso desecho é de que o sector comercial sexa un dos sectores estratégicos para a economía galega que dé emprego cada vez a máis persoas, pero ao mesmo tempo cumpla esa función social de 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 incrementar o atractivo das nosas vilas e cidades cunha diversidade, que é o que buscamos, non eh, eh diversidade en canto á oferta, diversidade en canto ás apostas, que que poida haber espazos para que calquera poida desenvolver a súa creatividade e a súa maneira de xoñer produtos eh cara cara aos demais, eh, eh en realidade eh, o mundo vai a conseguir que, que as persoas sexan o máis felices posible eh, dentro do que eh, as túas circunstancias e os comerciantes eu creo que contribúen a, coas seus produtos, coas súas formas a, a, a intentar eh, crearnos experiencias que, que sexan boas e que sexan diferentes. Por iso queremos ese comercio que sexa un comercio de persoas eh, que pensen nas persoas e que, e que vaya dirigido ás persoas eh, nada máis agardo que, que, que se incremente esa competitividade, esa colaboración, esa boa reacción que temos coas, coas administracións para conseguir estes objetivos que temos todos en común. Evaristo Nogueira, José María Seija, Sol Vázquez, moitísimas gracias aos tres por participar nesta mesa. Gracias, Nos marchamos, lembren, o día 3 eh, no Hotel Monumento San Francisco hai un foro sobre este tema, o martes, día 3 de outubro, sobre este tema, sobre o tema de comercio. Eh, outra cousa, imaginen, imaginen unha cidade sen Nada de comercio. Sería desolador. Nos continuamos con a programación de Correo Televisión e eh, se xa moi felices.